vamos a facer unha obra teatral. Titúlase Os Cavernícolas. Os tres soldados andaban de descanso no castelo e quixeron investigar zonas prohibidas. Xa que estamos de hora libre, por que non aproveitamos a investigar o castelo? Boa idea. Elíxete unha porta de todas as que están aquí. Pois, por exemplo, aquilo. Hai un portal encadenado, en medio como dunha especie de biblioteca. Un libro de... Ai, un libro de como ser un rei. Vou intentar coller. Como non sai, quizás poda ser unha palanca. Prova a tirar con forza a ver que pasa. Tira forte. Tira forte. Ah, acendeuse! Veña, vamos a entrar ao portal. Que é isto? Está cheo de árboles, e sobre todo, cavernícolas. Teño unha idea. E se nos apoderamos deste mundo? Boa idea. Teño un plan. Voltamos ao castelo, para coller o material. Agora a escoller un cavernícola para alinear a linterna e que nos faga caso. Fainos un castelo en 5 días. Grande, xa está feito. Vamos a visitalo.